Colaboran Zafiro Tours Caldas. Traballamos para que só teña que preocuparse de preparar a maleta. PC Coste, tenda de informática con cursos de aprendizaxe. Club Gym Vital, o teu centro deportivo en Caldas de Reis. Lares Interiorismo, espazos con elegancia. Concello de Moraña. Organiza FSX Amil Moraña. Hoxe, o programa de Festa en Festa trasládase a Amil, pero con este tempo que temos tan malo esperemos que suceda algunha milagre. Estamos con Cristóbal, que é o presidente do Clube ABA. Bueno, Cristóbal, contanos en que consiste isto da exposición de coches antigos. Bueno, estamos aquí, hoxe levamos aquí todo o día, invitou-nos a Comisión de Festas da Xuventude a traer aquí os nosos coches para poder expoñelos, que a xente os mirara. O problema foi o día que estuvo malísimo. Casi a maioría de todos os que hai aquí son coches anos 70, 80, clásicos populares, antigos co día que ve hoxe non viñeron. Non somos un club que estamos en Pontevedra, pero bueno, de vez en cando vimos tamén a estas festas e axudar un pouco a xente para que miren estas joyas. Pois a verdade é que sí, que son uns coches moi bonitos. Cal ven a ser o máis antigo de todos? O máis antigo este Mercedes, que é un 180 Ponton. Meu Deus, un coche alemán, fixadevos, un coche alemán. Un coche alemán. Din que os coches alemáns duran sempre. Sempre hasta que se acaban. Bueno, ides a estar hoxe todo o día, toda a noite? Ahora aquí xa levamos desde a mañá aquí. Comemos aquí, ahora se acabamos, ahora dentro un poquinho xa marchamos. Marchades? Xa estamos en cierre de festa. Tenes algunha festa xa no calendario? Ahora o máis próximo que temos que é a nosa ruta da lanzada que facemos de 2 días, que este ano salimos de Caldas de Reyes, que é o 4 e 5 de maio, que ali nos podemos outra vez volver a ver. Máis coches, máis cantidad. E desplazademos aquí pola zona da comarca, pola provincia, ou desplazademos tamén a veces por España, por Europa? Sí. Nos, o que vamos aquí pola provincia, sobre todo. E algunha vez a Coruña, temos ido, pero aquí por Galicia. Por Galicia e por os alrededores. Bueno, pois nada, aquí vimos disfrutar nesta festa dos coches antigos da nosa provincia, de aquí de Pontevedra, e, bueno, disfrutar deles. Moi ben, moitas gracias. Estamos con Tino, o organizador do evento. Bueno, Tino, contanos que vai haber nesta festa da xuventude. Pois vamos a ver, aquí tiñamos previsto, como vistes por aquí, unha exposición de vehículos antigos, que viñeron uns compañeros da Asociación de Vehículos Antigos de Pontevedra. Despois pola tarde tiñamos previsto tamén unhas exhibicións de taekwondo, unhas exhibicións de fitness, de eurodance, que iba a dar aquí tamén un gimnasio de Caldas, o gimnasio Vital. E depois íbamos dar tamén unhas clases gratis a todo o mundo, así para fomentar un poquinho o deporte, que faga xente ejercicio e tal, pero bueno, o tempo non acompañou moito. Eso, bueno, todo que sexa gratis hai que, vamos, a xente tiña que vir en masa, gratis hoxe en día. Hai expectativas, esperamos polo menos unha boa noite. Bueno, a idea de vir disfrazado dos anos 80, de quen surxeu esa idea? Pois esta idea foi un pouquiño, por parte dos tres da comisión, un pouquiño de todo, non? Queríamos facer unha cousa un pouco original, e unha veciña nosa, unha chica daqui que se chama Lucía, comentou-nos, non, oye, por que non facedes unha festa temática e tal, que sería original? Dixémonos, pois veña, pois vamos a facer unha festa temática. Empezamos a falar, miramos os anos 80, que nos parecía interesante, e aí estamos.
Os melancólicos anos 80, ímolos ter hoxe en a 1000. Por supuesto, aquí Loquillo, Alaska, un pouco de todo. Bueno, o evento vai estar amenizado por dúas fantásticas orquestas, a Orquesta Marbella e a Orquesta Aché. Van nos ofrecer un gran espectáculo para a xuventude. Seguro que van a ofrecer un tremendo espectáculo, seguro, tanto unha orquesta como a outra. Bueno, pois, Tino, moita sorte, que os eventos saia ben, e esperemos que a xuventude veña en masa. Seguro que veñen en masa. Seguro, así, en Paler vai vir aquí a peña, xa verás. Que sería dunha festa sin churros e filloas? Aquí estamos ca filloeira e ca churreira. Bueno, que se vende máis? Churros ou filloas? Eu penso que as dúas cousas. As dúas cousas, non? Sí, eu penso que sí. Habrá churreros e habrá fillosos, non? No, filloas. Non, digo a xente, que habrá churreros que lles gustan os churros, e aos que gustan as filloas, como se di? Filloeiros. Filloeiros, bueno. Non van a facer. Ten que ser filloeiros. Bueno, e agora con este tempiño así que fai frío, que non podemos máis, que lle podíamos botar aos churros e máis ás filloas? Mira, as filloas, hai mel, hai chocolate, hai vainilla, hai fresa, hai leite condensada para botarlle. Eu hasta oín que se podía botar chourizo no medio. Sí, é vehículo e de todo. E os churros con que podemos mollar os churros? Con chocolate, Que máis? Chocolate, churros rellenos e churros bañados en chocolate. pero para mollalos. En que os mollamos? No leite, no café, En chocolate, chocolate quente. tanto chocolate é o sustituto chocolate. Non sei eu comer tanto chocolate. O sustituto do amor é o chocolate. Precisamente, churros con chocolate para todos. Nesta festa temos o persoaxe máis peculiar de todos. Por qué? Pois porque súa nai é galega, seu pai catalán, naceu en Santander, estivo en Suiza e agora témolo aquí na festa da xuventude en Amil. Que nos podes contar? Bueno, primero de todo, boa tarde. Podría comenzar por al principio Dios creó el cielo y la tierra, ya que hay muchos milagros. Y el primer milagro que podía decir es que estoy vivo. Anda, pois fixadevos, o primeiro milagre que temos aquí en Amil na festa da xuventude é que ele está vivo. Como te chamas, que non sabemos o teu nome? Héctor. Héctor, hoxe precisamente é un día moi chuvioso. Por que levas gafas? Bueno, de pequeño ya me quemaron la vista, tengo esta parte del cráneo abierta, pero cerrada después. Digamos que he resucitado más de una vez. Entonces, pero la última vez fue por una pelota de goma en la cabeza, o sea que de los antidisturbios. anda, resucitaches, entón eres divino, eres unha milagre. Mi profesora de arqueología, estuve en Egipto, también dice que en el infierno no me quieren.
O inferno, bueno, pues nós queremos, Héctor, e vas a estar con nós aquí na Festa da Xuventude. Héctor, bendito sexas. Sí, moitas graciñas. Pero hay que decir que Dios es amor y el verdadero templo no es la piedra, es la persona. Contigo porque me matas. Tú dices blanco, yo digo blanco y negro. Dicen que el amor es suficiente, pero no tengo el valor. Pero solo tú te puedes consolar. Despois da maravillosa exposición de coches antigos que tivemos antes, agora estamos na noitiña donde imos disfrutar todos xuntos coa Orquesta Marbella e coa Orquesta Che. Esta noite da Xuventude será unha noite espectacular, e se non, mirade. Estamos aquí con Yoli e con Pili. As dúas son presidentas da Festa da Xuventude en Amil. Bueno, rapazas, contádeme, que nos espera esta noite? Pois esperemos con un montón de diversión a cargo da Orquesta Marbella e a Che. Unha traca de petardos. Pensei que xa non quedaban. Aquí estamos con dúas grandes bailarinas daqui da Festa da Verbena. Bueno, que tal o estáis pasando? Ben, moi ben. Que tal? Ben. Vexo que sodes das que bailades, Un pouquiño. Levades toda a noite aquí gastando pista, bueno, máis que pista, gastando barro. Estaremos toda a noite a que se termina a festa. Que é o que máis vos chama a atención desta Festa da Xuventude? Pois, non sei, os que organizaron a festa, que son excelentes compañeiros e amigos. E moita suerte para eles. Fantástico, isto chamase compañerismo. Bueno, ti que é o que sacas limpo desta festa? Nada, igual, agradecerlle o traballo que fixeron e moi ben todos. Existe a verdadeira amizade, sí señor. Bueno, que sigades bailando, que sigades disfrutando da festa. E a rachar, porque esta é a vosa festa, a Festa da Xuventude. Claro, a festa daqui da Mil, que é onde somos nós. Gracias. Bueno, aquí estamos con unha que está de espectadora. Vostede non baila? Si, bailo, pero de momento ainda non pensei moito. Non hai que ter un pouco, acabamos de chegar. O frío que vai non lle apetece así botar uns baileciños para entrar en calor? Si, pero, a ver, teño dous netos e tamén teño que cuidar deles. A ver los netos, Vos non bailades? Sí. Este rapaz baila. E a rapaza baila? Non falades? Más o menos. Fala un pouquiño. A ver, ti non vas a ir bailar despois á verbena? Ela sin de ca cabeza.
Moi ben, soy do futuro. Aquí estamos no medio seguidores de Elvis. Bueno, Elvis non, que estamos nos anos 80, non? Pero él está nos anos 80, pero él pasou aos anos 50. Él é Elvis, e él está nos anos 80. Bueno, a ver, contádeme, como le va de la noite? Pues de momento maravilla, ahora para de chover, estupendo. Millor imposible, hai xente bastante, está ben, está ben. Parece que a xente está entrando en calor, non? Parece que sí, parece que sí. Bueno, voy a preguntar a Elvis. Elvis, ¿cómo estás levando esto de que poñan música dos anos 80 e non poñan o rock and roll? Ben, levase ben, porque ainda así, estes peirados, por exemplo, levamos nos 80 tamén, entonces, vai a cousa ben. Espéranos unha gran noite, non? Sí, esperamos que sí, que se pase ben e que veña máis xente, non? Pois xa vedes, aquí estamos no medio da xuventude disfrutando desta maravillosa noite. Con choiva. Esta negra soledad, la que goza mi vida, esta negra está contenta que caramba, con la mollera llora, de aquí para allá, en mi Panamá, y así se baila la vida, así. No te asombres si te digo lo que fuiste, un ingrato con mi pobre corazón, porque dio mi suerte, me borró de mí, que nadie sepa mi sufrir. Se fue de chicharrero para el bautizo de María, con pata para la fermenta, pero la tapa está escondida en mi vida. Sácame la tapa, mi reina, para la chicha, mi amor. En medio da xuventude encontramos todo tipo de disfraces. Vemos que aquí hai un rapeiro que, bueno, tamén vale para os anos 80, non? Bueno, a ver, contadme, como estades pasando? Moi ben, está sendo unha festa moi boa e moi ben feita. As orquestas genial. Eminem, ti que tal o estás pasando? Ben, é unha festa bastante animada e a veces se vai máis anos, que isto é bo, isto é bo. Esta é a nosa xuventude, aquí disfrazados de Elvis, de raperos dos anos 80. O importante é pasalo ben nesta festa da xuventude en Amil. Sácame la tapa, María, para la chicha, mi amor. Aquí tenemos un fiel seguidor de Freddie Mercury. Bueno, Freddie, como leva la noite? Le va ben. A verdade é que levas un disfraz que che queda ao pelo, Ah, isto nada, 4 cousas da casa e veña xa. Pareces a un compañeiro meu que se chama Easy. Non sabes quen é Easy? Pois pareces moitísimo. Pero bueno, que eso, que levas un disfraz de Freddie Mercury, pero oitenteiro total. Gracias. Ti non bailas? Ti non bailas? Agora, imos calentando motores e xa despois. Eres daqui da Mil? De Pontevedra. De Pontevedra, bueno, Pontevedra aquí ao ladiño, non? De nada. E como se chegou por vir a festa da xuventude? Ah, porque eu máis meus amigos somos seguidores da Marbella e cando nos cadra cerca, pois imos onde podemos. Esto sí que se chama, con este frío e con esta choiva, os fieis seguidores da Marbella aquí están, vestidos de Freddie Mercury, animando ao seu grupo favorito. Moitas gracias. A ti. No
Despois da exposición de coches antigos que tivemos antes, imos estar de cheo na Festa da Xuventude aquí en Amil, no Concello de Moraña. Hoxe teremos as orquestas que van a amenizar a festa, a Orquesta Marbella, a Orquesta Che, pero este programa de Festa en Festa non sería posible sin os nosos patrocinadores. Esperádenos que vimos de contado. Colaboran Zafiro Tours Caldas. Traballamos para que só teña que preocuparse de preparar a maleta. PC Coste, tenda de informática con cursos de aprendizaxe. Club Gym Vital, o teu centro deportivo en Caldas de Reis. Lares Interiorismo, espazos con elegancia. Concello de Moraña. Organiza FSX Amil Moraña. Seguimos cos fieles seguidores da Orquesta Marbella aquí na Festa da Xuventude de Amil. Bueno, rapaces, contádeme como levamos esta noite de xuventude. Bueno, levámola un pouco húmida, pero levámola ben. As festas sempre se levan ben. Ou un pouco de frío, non? Sí, la verdad que sí. E ocórrese bailando, Ah, que sí? Bailando un pouquiño, bebendo 4 chupitos e tal. Unhas Coca-Colas, unhas Coca-Colas. Bueno, vemos que os fieis seguidores da Marbella están aquí, ao pé do cañón, pasando frío, choiva. Chova, que trone, que neve, da igual. Estamos aquí ao pé do cañón, sempre. Moi ben, que todo sexa pola Festa da Xuventude, non? Sí, por supuesto, sí. Vamos a pasalo ben, compañeiros. Moitas gracias. Aquí estamos coas cantantes fermosísimas da Orquesta Marbella. Vannos dicir que nos van ofrecer esta noite. Rapazas, que nos ides a ofrecer esta noite? Hoxe temos de todo, paso doble, valses, cumbia, merengue, para que disfrute toda a xente, eso por supuesto. Eso, dixo todo. Pois, a ver, xa que é a Festa da Xuventude, ides a tratar temas máis coa xuventude ou ides poñer un pouquiño de todo? Non, un pouco de todo, porque o público é moi variopinto, hai de todo. Entón, pasadobres, valses, tangos, lambada... Tango e lambada, se vestia a bailar, si, se non. Bailarías comigo un tango? Hombre, por supuesto. Ah, esta sí que é unha maravilla. Bueno, rapazas, cal é a vosa canción, a vosa música favorita, que máis vos gusta cantar? A mí o máis moderno é o que máis me gusta, pero bueno, un pouco de todo. Dis que a Festa da Xuventude de hoxe aquí en Amil é un pouco ochentera, un rollo así máis ochentero. Cantaredes algunha canción dos anos 80? Bueno, alguna haberá. Temos preparado unha que vai cantar unha das chicas da Comisión de Festas. Pois moitísimas gracias, moita sorte hoxe na Festa da Amil. E nada, desexarvos moitísima sorte, que o pasedes ben, facer disfrutar ao público e que sigades así de fermosas. Gracias, gracias. Estamos con Tino, un fiel seguidor de todas as festas da xuventude que se están levando a cabo en toda Galicia desde fai 20 anos. Tino, que tal o estás pasando na túa 38ª festa da xuventude? Moi boas. Hoxe é a primeira que se fai aquí, pouca xente polo día, pero bueno, está ben. Al bailador, besitos de todo, canela y al fin. Besitos para ti, canela, besitos para ti. Besitos de coco, negra, canela y anís, solo para ti. Bueno, vos, eu penso que vos sentides xóvenes no medio da festa, non? Sí. Moi xóvenes. Claro que sí, por que non? A Festa da Xuventude é unha festa aberta a todo o mundo. Vos bailades, non bailades? No. É máis, eu son antifestas. O que pasa é que estou aquí por solidaridade con esos dous rapaces que levaron un traballo terrible para facer esta festa. É unha pena que veña o día que lle veu.
Bueno, a veces estamos en Galicia, este tempo é típico de aquí, non? Entonces a veces temos que contar con mal tempo. Pero bueno, a mal tempo, boa festa. Sí, claro, naturalmente. Se estuvera bo tempo, quizás non estuveramos aquí. Pero sabíamos que iba a haber pouca xente, bueno, ya había que solidarizarse con eles. Bueno, esperemos que para o ano teñan un poquinho máis de sorte co tempo. Y ahora baila cha, cha, cha. Pero que mira cómo baila Cachita, pero que mira cómo baila Hilo. Cachita la corona. Y ahora baila cha, cha, cha. Cachita se apuró y el cha, cha, cha ya lo bailó. A bailar se dijo, vamos allá, yo también. Bueno, decídeme, como vos chamades? Rodrigo Monteagudo Nine. Iria Monteagudo Suárez. No, Monteagudo Buján. Ricardo Monteagudo Gago. Manuel Trillo. Bueno, a ver, contádeme, que tal o estades pasando nesta festa da xuventude? Ti primeiro, ti primeiro. Ben. Estalo pasando ben? Comestes churros, comestes fillosas? Porque estábamos botando petardos. Fochedes vos os dos petardos. Fochedes vos. Xa sabemos quen foron os que botaron os petardos antes. Bueno, ti non sacas a bailar ás nenas? Non, non. Por qué? Non quero bailar, non, dame vergonha. Pero non queres saber bailar cas rapazas? Non, non quero, non quero. E ti non queres que saquen a bailar os rapaces? Non, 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 non. E a ti gustache bailar? Sí, moito, moito, moito. Pero gustache bailar só ou gustache bailar en parella? Solo en parella, dame igual. A ver, baila un poquillo con ela, a ver, veña, a ver como bailades. Bueno, vemos que a xuventude lle gusta bailar en parella, pero bueno, algún día lles tocará. Aquí estamos con Blas, que é o segurata da festa. Ele é quen vela pola seguridade de todos os que están aquí. Bueno, Blas, contanos. Hai moitos disturbios, hai moito traballo. Ningún, a xente aquí en Moraña, polo que se ve, é unha xente pacífica. Pois que sorte para vos, non? Para sí. Pero así vai ser unha noite un pouco aburrida, se non tens que controlar a ninguén. Bueno, máis tarde, quizás, cando o gol empeza a facer o seu efecto, igual cambian as cousas. Bueno, pues nada, esperemos que Blas non teña que traballar moito esta noite. Moi ben. Aquí estamos ca máis frioleira da festa. Como te chamas? Leticia. Ben, non se escoita ben. Leticia. Leticia, a ti notas que tes un pouquiño de frío, non? Pues claro, es que lo hace. A estas alturas. Bueno, pero un cubatiña, un bailetiño. Bueno, a ver, de momento no tengo el cuerpo para eso. Estoy apagada. A mantadiña sí que estás, A mantadiña sí que estás. Que non se diga que pasas frío. Eso nunca. Bueno, Leticia, moitísimas gracias. Nada, vosotros. Sodes faes incondicionais da Orquesta Che. Bueno, a ver, nos gusta. Nos gustan las verbenas. Gustamos as verbenas? A xuventude segue lle gustando a verbena. Isto é unha cousa moi boa, moi boa. Esta noite na Festa da Xuventude tivemos de todo. Orquestas, baile, canto, música.
a xuventude é grandiosa, pero agora é o gran momento, agora tócame a min tócame bailar, e vou bailar coa dos churros. ¿Qué tal lo estás pasando? Acabo de chegar, pero esto ten para rato esto. Gustan as orquestas? Gustan as orquestas? A min todas. Nós somos da Che, anda vai a Che, ali por nós. Me ama porque se va y es amor o no es amor, yo no lo sé. No sé si es amor, pero lo parece. Comienzo y Estamos con un dos que máis lle gusta a verbena. Vostede como se chama? Fontán. E de que parte? Aquí de Amil. Entón que delle cerquiña a festa? Home, ao lado. Parece que non baila moito vostede. Bailo. Non lle gusta bailar? Ostras, unha maravilla. Vemos que o leva con moitísima calma. Moita. se destapa entre los dedos, medio ángel, medio cruel, y es amor o no es amor, yo no lo sé. No sé si es amor, no parece, pero no lo sé. Aquí estamos ca Orquesta H, unha das orquestas que vai amenizar a festa da xuventude aquí en Amil. Vou falarlle castelán porque galego non entende. Muy buenas noches a todos, chicos. Muy buenas noches. ¿Qué nos tenéis preparado para esta gran noche de la juventud? Hombre, muchísima fiesta. Muchísima. Aunque llueva da igual, tío, hay que hacer fiesta. Bueno, concretamente, ¿de dónde sois vosotros? Bueno, yo soy cubano. Yo soy canario. Yo soy cubano. Pues nada, ¡vivan los latinos! ¡Vivan los latinos! ¡Claro que sí! ¡Claro que sí! Pues chicos, ¿qué tipo de música nos vais a ofrecer hoy? De todo un poco, cumbia, merengue, de todo, para que la gente baile y lo pase bien. Sobre todo para la juventud, ¿no? Que es la fiesta de la juventud. Sí, claro que sí, para la juventud, sobre todo. ¿El canario qué dice? A ver. El canario dice que le vamos a dar mucho ritmo al cuerpo y acherízate. ¡Hala! ¿Conejero de dónde? No, de Las Palmas de Gran Canaria. ¡Anda! ¡Qué rica tierra, qué rica tierra! Todos isleños, somos todos isleños, todos isleños. ¡Vivan las islas, vivan las islas! Bueno chicos, mucha suerte esta noche, hacer disfrutar a la juventud porque vosotros lo valéis. Gracias, muchas gracias. ¡Acheriza! No sé si es amor, no parece, pero no sé. O programa de Festa en Festa aquí en Canal Rías Baixas a próxima semana desplázase aquí a Festa da Pascua de Padrón. Se queres que vayamos a túa aldea, pobo, cidade, donde teñas unha festa e queiras que esteamos ali, non tens máis que chamar a 986 71 07 41. Repito, 986 71 07 41 ou mándanos un mail a defestaenfesta@canalriasbaixas.com. Repito, defestaenfesta@canalriasbaixas.com. Ali estaremos para amenizar a túa festa.
Colaboran Zafiro Tours Caldas. Traballamos para que só teña que preocuparse de preparar a maleta. PC Coste, tenda de informática con cursos de aprendizaxe. Club Gym Vital, o teu centro deportivo en Caldas de Reis. Lares Interiorismo, espazos con elegancia. Concello de Moraña. Organiza FSX Amil Moraña.